A min faltame aquí a nosa raíña, a nosa Pili, que esa botamos de menos o domingo pasado estaba por aquí. Pili Pampín, querida, onde andas? Onde estás, Pili? Onde vou estar, miña Rociño? Aquí aguantando a estes dous que non me deixan en paz. Mas Pili, tens que fazer-me caso, amigo. Meu filho, minha criança, tem que participar na semifinal do programa. Non pode ser. Pero pelo menos mira o que faz, mira como se move, mira. Ele vai lá ter uma jota, vai lá ter uma moinheira, vai lá ter... Vai lá ter isso. O que fizeste agora, viu? Uma bachata. Uma bachata. Vai lá ter... Eu vi ele, até aqui igualito eu vi ele até. Mas entre tu e seu... Que foi? Se meu filho... Pili, que te parece? Estar no programa? Sí. Estas notas de Lisboa são para ti. É que me trai, unha empezada. Eu visto que tinha fome de caminho e não pude resistir, mas... Bueno, pero podeme deixar isto e falo con Rubén e con Tania a ver se podemos comer, pero máis seguro que non, Renato está intentando sobornarte, Pili. Sí, trouxome unhas natas de Portugal, pero eu creo que non. Teño que falar con Tania e con Rubén, pero Renato, escoita, Renato, ti non eras a cantante de orquestra? Eu xa sou cantante, pero agora quero que a minha criança espesse como a mim também pouco a pouco. Ele é muito bonito, ele é... Son moi bonitos. É precioso, unha cosa... Ai, miña, tes o ceo gañado. Vinde para cá, eu por penso favor. que no circo estaban geniales estes dous. Vinde para cá, por favor, que temos que comezar xa o programa, madre mía. Que paciencia ten a nosa Pili. A ver, rapaces, que eu non podo seguir o programa, Pili, e ti seguro que tes información privilexiada. Por Dios, quen foi de vos a Catoira? Ai! A ver, quen ten máis pinta de levar ben o corno, Quen ten pinta aquí de cornudo? A ver, Rociño. A ver se o plantexas así. Pero que a calquera de vos quedaríamos o disfraz de vikingo. Pois sí. É que eu creo que todas temos bastantes papeletas. Eu non sei se fun, pero a min gustaríame moito ser vikinga, entón vou deixalo ali, que a xente aposte por mí, se quere. Eu, Rociño, que queres que che diga? Non podo estar en todos os sitios. Xa fun a Resurrección, fixen o camiño, estou de casting por aí adiante. Pili descartada. E esta vez deleguei nunha persoa, eu penso que a millor. Quen? Queredes saber quen é, non? Home, sí. A ver, un redoble aí, Carrillos, un redoble. Mi quillero, vente que vamos de festa. Yo puse mis mejores galas. Ah, vías ligar. Pero no te lo pierdas, no te lo pierdas, Belén. Iba por la calle y me decía, San Xenxo queda más abajo. El de San Xenxo queda más abajo. ¿Ves como aquí en este programa sabemos decir San Xenxo? Iso. Sabemos. Bueno, fantasía. Bueno, eu dixo este home, os cornos teñen que sentar. Maravilloso. Queridos Tania e Rubén, teño unha pregunta para vos. Que pasou? E que fago extensible a mesa tamén. A ver, Xa teño medo, canto credes que saben os nosos Tania e Rubén así de cultura verbeneira? No, teñen que como non van saber, se No, están todo eles o día sí, aí. eles na sí. Pouquiño, verbena. sí, un pouquiño. Pero que les dou non creo que nada. Pero que lles pasa? Que queredes, Renato? Que pasa? Que nós também sabemos muito de orquestra. Sabe, non van saber. Sim, mas de feio outras coisas que te ensinei na minha carreira. Que detrás do palco da orquesta menean moito a sardiña. Pero non nos referíamos a iso exactamente, Joselito. Non ia por aí, Eu conheço muita gente desse mundo que me respeita também. Conheço a Peque, o da Conká, mas conheço o Noli também. Eu chamo de Nolito, de confiança. Mas também está César Romero, correto. Mas o Lito Panorama, que hoje está aqui de invitado. Um aplauso para ele. Bravo, Lito! eu quero facer unha pregunta, Lito. Sim, fai. Lito, tú na casa, cando estás solo, duchaste, botas champú ou botas todo gel? Que boa pregunta. Joselito, estás engañado. Eu non son ese, pero uso champú anticaspa, non te preocupes. Que non és Lito, se tu non és Lito, tampouco sou cantante profesional, non te fodes.
Bueno, Renato, Joselito, está moi ben que saibades moito de orquestras, pero que aquí os que viven diso son Tania e Rubén. Vamos a ver que pasa. E a eles Sí. son os que lle queremos preguntar. Veña. Que vos Dios, parece, rapaces, se xogamos un pouquiño así a Home, que me preguntas atrevo. de orquestras? Genial, moi Que ben. vos parece que se esa nosa Pili Papi? Venga, vamos a fácil, que eu quero vos moito, xa sabedes. Bueno, isto promete moitísimo. Bueno, a ver, Cantos saberán? Os nosos Tania e Rubén de preguntas, pois a ver se os nosos compañeros non o puxeron demasiado complicado. Vense que facía moito tempo que non xogábamos a isto. O noso Atrapámolo xuntos se podemos, verbena edición. ¿Quién lo quieres? Vamos a ver, chicos. Eu xa non vin a semana pasada e xa non sei onde están as cámaras. Xa paso polo medio. É normal, isto de Pasa nada, non pasa nada. O directo. Isto da verbena. A ver, estades preparados? Preparados Sabedes que eu quero vos estamos. moito. Ai, Dios mío, Piliña. As preguntas van ser moi fáciles. Eu contra Tania, non? Oh, por suposto. Tania, a primeira vai para ti. Ai, Dios. Con que orquestra grabou a recoñecida artista Pili Pampín o seu primeiro disco? Tes dúas opcións. Orquesta Compostela, A. B. Sintonía de Vigo. Piliña, non había unha máis fácil, É hombre. difícil, É fácil, Mira cara. que eu te conozco ben, pero esta non sei se me... Ai, por Dios, o disco é do 91. Pili tiña 2 anos, eu. Ah, non había... Eu non fixo as preguntas, cara que che diga. Bueno, pois vou me arriesgar. A ver. Dalle, Sintonía de dalle. Vigo. No, Tania, por Ai, Dios. Ah, baixo A punto. primeira na frente. A primeira na frente. Escalón, Taniña. Pero fallou, No, como pero vai fallei, subir? Pili. Ai, fallaches, é verdad. Sentouche mal, non Xa vide. está aquí facendo trampas. Señores, perdón, esto non os olviden. Lévame a vida do mar. Queridinho, que eu tamén quero bailar. Veña, Ai, seguinte. que voz tiña daquela. A ver bueno. que pasa con miña A ver, pregunta, Rubén, que porcentaxe de galegos van polo menos unha vez ao ano a ver unha orquestra? Uf, A, o 65%, pero isto é de estadística, non ou ten B, que ver. o 53%. A. Opción A. Non me lembro ni do número, pero 65 e 53. 65. 65. Pois ben, porque as verbenas son o pasatempo preferido dos galegos. Casi o 20% por riba da media. Vas caer. Vamos, vamos. A ver, Taniña. A ver. Sabes ter máis suerte con esta. Dios mío. Con que orquestra actuou Pucho Buedo en Venezuela no ano 1955? Super fácil. Nin había proxecto, meu. A. Os trovadores. B. Os satélites. Fácil, fácil. Ai, Dios Fácil, mío. moi fácil, A ver, Tania. fácil. Bueno, a ver, A ver. unha orquesta. Eu creo que teño claro, creo que non vou fallar, ademais teño que decir que é a miña orquesta preferida que eu sempre quixen cantar nos satélites. ¡Esa! Veña aí. Sube Pois ten aí, razón, Tania, Tania, sube. porque Pucho Boedo comezou a súa carreira profesional nos trovadores, pero máis adiante ficharía polos satélites pouco antes de ir a Venezuela. Ah, sabes por que eres moi fanática, eh? Hombre, claro. Por suposto. Vamos, Rubén. A ver, sorpréndeme. Sorpresa. Que orquesta é a máis antiga? Ujú. A. Panorama. B. París de Noia. Complication aquí. Eu creo... París de Noia, vou dicir. Fatal, non? Que dixeches, Rubén? Que as opcións eran Panorama Ou París? ou París. Eu creo que París. Sí, Rubén, a París de Noia. Que son un intelectual da reina, eh? Como se... Vas caer. A París fundouse no 57, mentras que a Panorama non nacería hasta o 1988. Mira, Ah, danos Por edad, bastantes Panorama. anos, a verdade. Vamos ca última, chicos. Tania, nos anos 70
En que provincia galega había máis orquestras? Na Coruña ou B, Pontevedra? A ver, eu creo que son dúas provincias moi verbeneiras, pero eu creo que a Coruña, non? Ou Pontevedra, Tania? Dios, non sei, eu vou tirar pola miña terra, vou tirar pola Coruña. Vas tirar pa Coruña? Segura? Pili, non me mires así. Bueno, pois vou pa Pontevedra logo. Sí, Pontevedra, Tania. En Pontevedra hai sobre 52, na Coruña sobre 38, Lugo 37, Ourense 32, ao redor de 160 en total. Actualmente en Pontevedra xa hai máis de 60 registradas. Ao lorizo. Que burrada de... Vamos, Rubén, Temos ca que última. desempatar, teño que gañar, Se acertas Gaño. ista, vamos xuntos á festa esta noite. Veña, creo que imos xuntos igual, Imos igual. Bueno, igual, facemos un baile. Onde estamos, Pili, esta noite? Ai, hoxe estamos en Balón con Ourense. Tania Beiras é unha servidora. Noite, vémonos. ¡Eso! Rubén, Que pasou? A ver, dime. que orquestra naceu nunha discoteca que tiña o mesmo nome? A, Olympus. B, Marbella. Uf, Que orquestra naceu nunha discoteca que tiña o mesmo nome? ti ya sabes, É non? fácil, sí. Sí, ai, pois Hombre. eu esta fácil non a sei, creo. Vou a dicir Olympus, que soa así máis de sala. Olimpo. Estou na cima. Si a ti gustache moito subir. A discoteca Olympus tivo moito éxito negreira nos anos 90 e ligado a este establecemento naceu o grupo musical homónimo que hoxe xa é un dos máis grandes de Galicia. O sabía, claro. Bueno, pois quedamos moi claro, Taniña, a verdad? Oh, sí. Ganou hoxe pagar Macena, xa que ganaches. Perdedora. Ai, que Aquí o tiro da escalera. Gañou Rubén, ese por un aplauso. Salvaje que en el oleaje me pierde el sentido. No tengo flemas y herrajes y en los oleajes tengo un vestido. Fantástica esta edición verbeneira do Atrapámolo se podemos xuntos. Grande Aitana. Non rematou cun esguince, parece que iso é importante tamén. É que a cabeza tampouco. Bueno, guai, un biquiño aí para toda esa xente disfrutando da anunciada de Bayona. Bueno, por certo, non sei se fixaron, mentres estábamos vendo a Aitana, estaba chegando o noso artista sorpresa, Pili. Xo vi uns Eu pés. estaba mirando uns pés. Está chegando ese artista que está aí, pues detrás de ese biombo. Madre mía, ¿quién será? ¿Quién será? ¿Qué secretismo? Pero bueno, equipo bravísimo, José Costas. Maravilloso, como sempre. Qué luxo, verdad, de ter aquí a José Costas, o noso padriño será semifinal. Maravilloso. Que este home sempre de talismán, nos grandes... Sempre nos trae boas vibras cando ven ao programa. A verdade que sí, ponnos a todos a bailar, a todo o equipo, que estamos en agosto. Orquestra de xuntos. Estamos en época de festas. Claro que sí, Qué de época de bonito. verbena, de alegría. Que, por certo, Piliña, como te votamos de menos todos o domingo Eu pasado, tamén moito, de verdad que os botei moito menos, pero bueno, tamén tuvestes un día sin min. Bueno, pero... Que alivio. Pero, Algo por había de exemplo, pensar, que que non alivio. estiveras Pili, Que? pois supuso que non fixéramos o concurso do xamón. Claro, Non fixeste. Home, que non me sentí... Pero todo hoxe aquí para iso. Pois Todo vamos ao dalo. xamonciño, Veña, veña, vamos, veña. hombre. Por Dios. Me hace, me pongo un vestido. No quiero riendas ni rajes y en los homenajes me pongo un vestido. É o xamón, Rocío? Comecha. Pois, non sei. Nada, non... Yo, Como? Mira, Pili, vamos facer unha cousa, vale? Mira, eu voute facer un truco de maxia e se adivinho a túa carta, te devolvemos o xamón, vale? E se non, non me acordo que tiña que dicir. Bueno, eu voute facer un truco de maxia, vale? A ver, sí, perdón, Bueno, teño dúas cartas, vale? Colle unha carta. Ensina a cámara sen que eu a mire, vale? Ensina a cámara. Vai que se non podo mirala. Vale, déixame a mirala. E ahora ven a maxia. Dende a frente hasta a bragueta, pa co demo non se te meta, A túa carta era esta. Non.
o xamón ten o meu pai. Séntese. Pero ¿Dónde está o Fei, se xamón? tens dúas cartas, Fei, como se pode ser tan tonto, hombre? Pero que Ai, fai por co xamón favor. aí, home? Poñame o xamón aí, por favor. Perdón, Pili. Pero eu non podo con vos, Pero, bueno, xa que estades aquí, ahora irme axudar a dar o xamón, vale? Vale, perdona, vale. Ah, mi amor, Porque xa sabedes, para que son os puntos? pois, Pois po xamón carné, non de consellos. Co xamón de xuntos. O xamón de O xamón xuntos. de- Pero es- vamos a ver, sabe o seu fillo e non sabe Sempre é usted. o mis listo, Ai, non me extraña, moi listo o seu fillo. Bueno, pois vamos ca primeira chamada desta tarde a ver si temos sorte. Xa saben vostedes, para que son os puntos, pregunto eu. E vostedes, para o xamón de xuntos. Vamos ca primeira chamada da tarde a ver si temos sorte e damos o xamón. E usted como tiña o xamón aí na barriga? Este, Primeiro tono, ponte quieto. Segundo tono. Terceiro tono. Irán na praia, claro. Sí, Hola, boa tarde. Olá. boa tarde. Mire, ¿sabría decirme para qué son os puntos? Que puntos, muller? Ti pa que me chamas? A ver, estamos lle chamando do programa xuntos, en directo. Son Ai, Pilipampín, muller, cariño. un momentiño, por favor, coller a roupa que se me estorrisca, muller. Pois é verdad que hoxe é para tostarnos. Ai, que Ay, pena, por cariño, Dios, como te que salga ahora chamas? mismo, home. Como te chamas, vida? Chámame Sara, muller. Sole. E quen eres? Ti quen eres? Eu son Que non me Pili, aturo a voz. cariño. Como? Son Pilipampín. Estamos de coño ou que pasa? No, muller? de E logo verdad ti que o no. meu teléfono, e El- logo ti como me chamas? El cel da tele, estamos en directo, queríamos che regalar un xamón, que Ay, Dios pena. mío, Pili, por Dios, Ay, muller, faría unha miajiña de nada, home, coller a roupa. Ay, canto sinto, Sole, de verdad. Pa próxima, a ver si muller, temos... Sara. Ah, Sara. Sara. Ah, perdón, amor. Bueno, a ver si para próxima temos máis sorte, vale, A ver, cariño? a próxima, Pili. Encantada de falar contigo, Igualmente, Pili. bonita, moi boa tarde. Gracias, Ay, amor. como sinto, ay, por Dios. Bueno, Unha pena, Que pena. É que non me extraña a xente que recolle a roupa, que hoxe está se torrando a roupa é normal. Sí. Para que son os puntos, Renato? Pois xamón. O xamón de que? De xuntos. Pois vamos de outra chamada, parecelle ben? Sí, sí. Sí, sí. Sí. Bueno, pues vamos a ver si temos sorte. Joselito, deixa o xamón que o vas a marear, por favor. Primeiro tono. Segundo tono. Terceiro tono. Hola. Hola, hola. Cuarto tono. Hola. Hola. Hola, boas tardes. Hola, boa tarde. Boa tarde. ¿Para qué son os puntos? ¿Sabría decirme? Sí. ¿Para qué? É que o tema da televisión que espera que o xamón de xuntos. ¡Qué alegría está aquí un plato! Muy boa tarde. ¿Cómo se llama? Chamo Manuel, Manuel, a dónde estamos chamando? a Santiago. A Santiago. ¿Qué sorte tuvo? ¿Sabe que leva un xamón maravilloso? No, eu non creo que sea certo. É verdad, mire, témolo aquí. Si ten a televisión prendida, E mire... eu estou vendo a televisión, eu estou vendo a Pilipampín aí. Pois eu son a que está Como é que falando. Manuel, son eu que lle está falando. Bueno, Pero por contestarme para o xamón de xuntos leva usted este maravilloso xamón para Santiago de Compostela. Manuel, moitísimas gracias por vernos. Gracias. Que sorte, que sorte, que sorte. Eu estou mirando. Renato, ti leva o pelo xe do revés ou que? Que coño terno pelo hoxe? Puxaxe o peluco ao revés. Pode ser, acabo de darme conta que non ten flequillo. Pois pon na dereita, tío. Pero que fan? Me gusta así, ahora é un novo cambio de... Joselito, ti tes outro truco? Non teño máis trucos hoxe. Non teño máis, non. Cantar algo? Ahora ainda non máis tarde se queres.
Porfa. Bueno, pues sí, debo Vale. sentar otro poquillo. No me queda mal, ¿eh? No, está para dar noche, pero igual. Dios mío, qué paciencia. Pili, tes o ceo gañado. Bueno, Totalmente, pero estes dous. que ven porque demos o xamón, ¿no? Para Manuel en Santiago de Compostela que nos estaba vendo. Tiña aí Qué alegría, entre ver a televisión e ver a Pili Pampín non sabía un quen falaba. Pero ben. Para él vai ese maravilloso xabón. Qué alegría nos dá sempre que estedes aí ao outro lado. Claro que sí, regalar xamóns aquí con Pili Pampín. Caeme fatal, non podo con el ou con ela. É que está Joselito Renato. O sea, bueno, a ver, pasou, pero pode ser, non, Pili, que cando che gustaba alguén como que o fixera rabiar. Pili, ti que opinas? A ti gustou xa unha vez alguén que che caía mal Eu ou non, non? pero eu sei perfectamente que o meu marido eu non lle caía ben. Ah, sí? Non sabías? No. Pois sí. E mira ti. Anda, qué bueno. É que non falla porque sempre que está José Costas neste estudio acaba arrancándose todo o mundo. Revoluciona sempre. Pero revolución, os que estamos aquí, pero que os que non vedes na casa, todos os compañeiros de dirección están todos aquí. Maravilloso. Pois volcados con José Costas, verán, agosto, época de... Bueno, Renato... Querían sacar un contrato, Eu vine aí falar con José Costas que algo quería. Renato Pili vexo bastante recuperado da lesión do camiño, non? Bueno, Renato, é que estes dous eu non sei se é conto, Rocío. Eu Non penso sei. que é conto, moito conto. Xa, non sei, pero vexo bastante recuperado. Eu penso Manel, que de que te ríes? andan moito na noite. Ay, Belén, non sei. Deu un susto, vin aquí un espectro pasar. Vi un espectro Manel, pasar. estamos desexando verte de vikingo. Que Hombre. temos aquí Ay, eu sí, todos a intriga no corpiño. ¿Sabes lo que me costó? ¿Qué trabajiños me costó todo eso, Dios mío? Vamos. Cantos sudores. Caspiales no lo moca calor que facía, Dios mío. querido. De seguir. Que te parece se imos un pouco a que nos den ideas de cociña, tía Por Min, suposto, verdad? maravilloso, Que xa vamos. temos aquí Vamos. preparado no plato de xuntos a Martín Pais e a Diego Viqueira. Como estades, benvidos? Boa tarde. Porque, a ver, dixemos no equipo, verán Moi é boa unha tarde. época onde temos como menos ganiñas en xeral de cociñar, temos menos tempo, estamos aí con ganas de ir á praia, tal, e ademais tampouco apetece, pois eu que sei, un cocido, cosas así moi contundentes. Entón, eles vannos preparar oso, vannos dar ideas de pratos así, fresquiños, elixeiros, pois agora para o verán, non? Exacto. Hoxe vamos a preparar pois algo moi sinxelo e moi lixeiriño, que sería unha sopa de tomate con amorodos, unha Ai, sopa que fría de rico. tomate con amorodos. como Vite un sin entrante. tomates, non? Vimos sin tomates. Sí, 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 Ah. que fermosos, por favor. Estes son da nosa horta. No, nótase, nótase. Qué maravilla. Que ben. E despois como vamos a facer un prato de bonito de burela, Anda. que vai ser en un formato tartar. O sea, que estamos en tempada, estamos pois produto de tempada as dúas cousas, tanto tomate como bonito. Nada. Que rico, Aquí- pois empezamos que Como se fai esa sopa sí. de tomate con amorodos? Vale, pois a sopa vamos a empezar o produto principal, que é o tomate. Vamos Bueno, a o tomate xa se coller- come crudo solo, Sí, vamos a coller pintaza que ten. A verdade é que nesta un bo época dá un bo gusto, tomate, Un bo vamos, tomate da vamos casa. a coller, a cortalo. Claro, vamos porque a vamos combinación, quitarle- fíxate, Sí. Pilia, é unha combinación de tomate amorodo así de primeiras, non, a mí non se me ocurriría É na a casa. primeira vez que o escoito, pero bueno, seguro que sale algo rico aquí. Pois sí. Vamos a facer todo na maquiniña esta, Sí. na batidora, xa do Moi ben. aberto. Oi, unha cousa que estou pensando, porque claro, outra cousiña que tamén apetecería así nestas datas e tal, son as navalliñas, Pili. Hombre, Claro. aquí Esa vai en toda tamén. época. A ver, Pili, eu perfectamente acompañadas por Martín e Diego, que seguen avanzando. Claro, porque lle estaba preguntando eu, Rocío, que Sí. porción de fresas lle pon con ese tomate que era xeneroso, que porción de fresas lle pon, e dime que máis ou menos Máis ou menos a un mesma- a mismo de tomate que fresas. Ah, pois que interesante Botoulle isto. tamén un dente de allo, que non se veu, pero está aquí metido, E agora a batir. Ahora ven o bo, a ver A ver. esto, como Buah, que pinta, que fresquiño todo, non? Que combinación aí. vale, esto batimos ben. Esto sería- Ahora paramos. Sí. E ahora botamoslle sal, Sal. unha pizca de sal, botamoslle un chorro de vinagre de mazá.
Isto é a gusto do consumidor. Sí, porque o do vinagre sempre... Sí, pero o vinagre sempre ten debate, non? Sí, o de mazá é un pouco máis Sí, para todos os públicos. Vale, e agora emulsionamos, a ver isto que non... Espera. Vale, vamos co aceite en fío. E así se teríamos a sopa, non? Así se temos a sopa. E agora, por ir avanzando de segundo prato, dicíades de facer un tartar... Un tartar de bonito de Burela. Que ademais estamos estos días celebrando non Pili o a festa, do bonito en Burela, sí. Claro, que bonito, típico alimento que ten moitísimas posibilidades culinarias tamén, non? Sí, espectacular. É unha cousa que desde crudo como vas a facer nós, brasa, parrilla, forno... Nos no restaurante Orixe facémolo eso en moitas variedades. Como facediendes o tartar? Que lle botades? Para o tartar hai que cortar o que é o... En taquiños? O bonito, como se ve aquí. Podedes ir preparando xa, en taquiños, e despois vamos a facer aquí, aparte, vamos poñer cebola morada. Sí, por que ten que ser morada? Bueno, en principio, antes era unha cebola que era un pouco máis suave, pero ahora mismo, non sei por qué, como é o motivo, xa ten a súa xa está bastante forte. Que pica. Sí, que tengo pica. tal. Pero tampouco lle botaches moita, non? No, é que vou facer para esta, sabes? Pois vou facer un pouco que para 200 gramos máis ou menos de bonito. Ají ou guindilla roja. Isto pouco porque esta pica. Esta pica? Sí, esta pica. Queres... No. Hai certas cousas cando vou cantar que non podo comer a mí. Esta pica. Vale, botamos o qué? Un pouco de mostaza antigua. Ai, me encanta. Mostaza antigua. Ai, a mostaza me encanta. Botamos cilantro. Ai, o cilantro gustame moito a mí tamén. Picado. Sí, picadiño. Claro, pero todo isto, as cantidades deben ser moi importantes, porque claro, pasaste un pouco co cilantro. As cantidades ou co picante salías, non? É probalo. Si che gusta máis picante, botalle máis picante, Rocío. Sí, tamén é gusta verdad. máis o cilantro, máis cilantro. Vale, lima, podríamos incorporar o que a pel que é o que máis aroma lle dá, o que pasa que non trouxemos o rallador, co cual non lle podemos poñer. Temos aquí isto, ahora poñémoslle un chorriño de soja. De soja? Soja sin gluten, ademais, para que poda tomalo todo o mundo. A ver, para comer esa xente ben. Moi ben, temos aí a mistura. Vale, e agora isto hai que terminalo con aceite. Con aceite? De oliva, o mismo. Botas ti, e voulle removendo. E así, para que vexan. Tamén aceite, cantidade, canto, así, moito, pouco... Isto ten que ser unha cousa equilibrada. Ti sabas mirando. Vale, isto, ahora mismo, temos todos os ingredientes, o que incorporamos. O que o apintado. É o bonito. Como se fora unha vinagreta, non? Sí. Agora, deixámoslo macerar. Esto, ensinamos un pouquiño para que a xente vexa ben como vai quedando esa mezcla que temos aí. Sí. Buah, que boa pinta, que fresquiño, pero ten os seus toques, Yo anche dar o picante, o picante do ají, o cítrico da lima, e o fresco. É unha sensación de sabores espectacular, seguramente. Vamos a terminalo con un pouquiño de pimenta blanca. De pimenta blanca. Miña, non hai que e isto está para emplatar, temos para emplatar os dous platos. Non sei se queredes que empecemos vos mandades ou por que queirades. Empezamos por este, perfecto. Só temos aquí. Claro, logo a presentación do tartar tamén é importante, a presentación, que aquí, a ver, Martín Sabio, pero díxome, para, Diego, porque eu traería aquí... Moitas cousas. Sí, pero que é un prato que entra moito polos ollos, non? Sí, aparte, claro, mellor unha mayonesa de kimchi, unha mayonesa picante, ou wasabi, a ver, cousas un pouco... máis elaboradas para... Sí, bueno, para rematar un pouco tal. E que valor engadido diríalles que lle aporta este plato bonito de Burela? Bonito de Burela é todo, no plato que é notase, non? No sabor. O sabor. É un produto que é super san, que temos aquí ao lado. Bueno, hai que aproveitalo. Pois sí, porque ademais a época de bonito é agora, non? É agora, sí. É agora, así que todos aí a polo bonito. Manteca. Pili, faz os sonores ti, Vale, Oxe, non podo, Rocío. No, vai lle metendo ti porque eu non non pasa solo nada, comer cebola nin allo unha cando vou ensalada de alga wakame.
Para Iso que? rematar, unha ensalada de alga wakame. Ajá. O sea, Esto está moi de moda agora, Pili. Para rematalo, No, está... sésamo negro. Sésamo negro. Sí, isto sería Pero un que plato. chulada de plato. Claro, Buah, sería qué un pasada. plato Bueno, faltanos botar a sopiña, Ahora ¿no? vamos a... Ahora vamos a Claro, hacer un para que plato. quede aquí. Ay, qué pintaza ten isto, de verdad. Vale, Pili, ti a sopa así, non? Que non pica. Non podo, amor. Voy a volver No, a porque leva Eu podo allo, ir eu dando cando vou a tartar. cantar non suelo tomar allo nin cebola. A ver. Son manías que teño eu. Encanta mami o tartar, ademais. Dixéronlo antes, que non lle Pero non hai botaba problema, non hai problema. No, pero temos que ir a Rocío, que tamén lle gusta Aquel tratar. ten fame, No, aquel ali non lle deu Está ben mantido. Buenísimo, rapaces, guau. Oh, qué explosión de sabores. meto na nevera, veño mañá aquí ao programa a buscalo. Qué explosión de sabores, riquísimo, ¿eh? Muy rico, rapaces. Que lle botache, sal? Sí, Un poquinho falta máis de sal. Ajá. Pois sí, a verdade é que, Falta Pili, de son dúas pimenta. recetas chulísimas agora para este mes de agosto, non? frescas. Fresco, moi É sano. super É fáciles importante de que se facer. poden facer na casa tranquilamente. sin Tranquilamente, problema. porque son moi fáciles de facer. Todo o mundo sí, ten señor. tomates, todo o mundo ten amorodos nesta época. Pois sí. Sí. Sí, a min pareceme difícil lo que fixestes como calcular ben as proporcións de cada Nada, isto cousiña. faise como fan as nais cando fan unha empanada ou unhas orellas. O que pida a masa, pois aquí a ollo, que vai a pedir. Sí, pero para iso hai que saber moito para Aquí, chegar aí a pois, ese esto, grado. mira, estas serían sobre 250 gramos. Ponlle de tomate, 250 de amorodos e despois o aceite, aí si xa o que che pida, A porque ollo, claro, non? é que depende da agua que teña Claro. o tomate, claro, é que o tomate é o amorodo. Por supuesto. Bueno, Pois gustaronos Pois moito, esto, verdad, a ver como Pili, é. estas ideas aquí de É sopilla. que Ti a sopa non a probas, Pili? Estes tomatiños da casa, Rocío, xa teñen agua xa en por sí, xa Pois sí. se comen solos. Mira, Os mira que compraos e textura, diste, que "Oh". corten. Esa combinación de tomate e amorodo, que rico. Pois sabedes, moitísimas grazas, rapaces, por traernos Foi un placer. estas dúas ideas tan chulas, que estou vendo estos platos, sabedes con que quedarían tamén señal? Cun albariño, non? Oh, por Dios. O albariño con todo, senta ben. O albariño con todo, que pasa que aquí agora, como estamos nos en horario infantil, pois non podemos aquí ofrecervos unha copiña de vino. Eu pregunto vos sodes de dormir, Pili, con máis ou con menos roupa? A mí xa me preguntou unha vez o doutor Bison, acá llevando mico desde aquí, pero como vamos dormir desnudos na cama? Que cochinada é esa? Ai, muller, hai que cambiar as sábanas, Claro, mellor. Pero a ver, que según este estudio que se publicaba aí, resulta que mellora que bo pa saúde. Sí, pero fertilidade. todo ano. Hombre, pa fertilidade será todo o ano. Quero dicir, no que pero que pasa que é un morrote. non sei eu se dormir espido como vai ser mellor pa fertilidade. Por que? Según este estudio, sí. Para fertilidade, mira, teño aquí anotado, para fertilidade, saúde emocional e saúde xenital. Ai, eu doulle grazas a Dios que teño dúas fillas, pero eu durmo ca felpa, co pijama de jumaco do caino. Pero en verán- comercios estes, moi madre. En verán, Pili, sí. En verán, cunha camiseta sí teño que dormir, e cunha braguita, por suposto. Bueno, pero eso non é estar, eso Eu non é teño que espida, tapar, Pili. eu teño que tapar a varejiña máis Claro, pero aí Javi está dando no cravo, porque a Claro. pregunta é, en inverno que facedes? Dormides espidos ou non? Como acompañar. Pili, se estás acompañada, ti pos a camiseta ou xa queda. No, eu ainda que dorme acompañada, eu ca felpa e co pijama por riba. Manel? Hombre, vamos a ver, es que eso depende del cuerpo que teñas, coño. Porque un cuerpo como o meu, que perde bastante desnudo. Ahora vestida, ou dando gusto, pero desnudo. O sea, tápate, coño, tápate. A imagen tan compañera que tes, que lle podes revolver o estómago, Dios mío, querido. Ai, que mal, Jodes. que mal te queres, Manel. Claro, a ver. No, verme ben, que soy Hai realista. que quererse, Manel. Tamén depende moito se tes aire acondicionado. Eu son de dormir Bueno, con sí. pijama e con camisón. E penso que cando escolles un aparello, o aparello te escolle ti quererache como eres. Tamén. Coño, claro. Non mirares fora Uy, de... un momento. Ai, hai a canción esta que dice tápate, que tengo frío. Eu creo que hai eu creo que sí que hai beneficio, o sea, porque ti falabas da saúde emocional xeral, da saúde xenital, a ver, pode ser unha cousa do contacto, non? De que o non levar roupa e sentir así Bueno, como para que... seducción tamén creo que Perdóname, apuntaba Rocío, Manel, a ver que queren aqueles dous, que mira co calor que fai a Outra chaleco de vez. plumas. A ver que van dormir. Esta podía quitarla, porque non... Eso é seducción. Eu queria dizer
estás a falar agora que eu pois porque inverno cando hai que quitarse a roupa, non? E eu cando estou con alguén, eu sempre lle pido a meu fillo que toque ca súa tuba unha canción que me encanta porque que É un saxofón. sempre, isso, un violín, ben, sí, toque Pero esto que? É verdad. Ben, despois deste momento surrealista, lo que prefiro non afondar é unha cousa. Mentres non apareza Joselito tocando saxofón nese momento... Sí, no, eso non. Deixo. No, xa está. Que, digamos unha cousa, Manel, onde está? Ai, é verdad. Eu que sei, non sei, non foi. Iría a Catoira. Que Catoira xa foi? A ver se lle quedou un corno en Catoira, moi por eso. Foi Pois non buscalo. sei, veña, pois... Pero, Pili, Manel Mosquera, sabemos algo del? Eu que sei, Lucía, igual vai facer un pis. Como vos quedou o corpo, Pero Pero isto que é? Pero... A ver. Claro, vela. Uri, deixáchelas en palabras. Non che dixen, por eso me tapo na cama, coño. Non che dixen. No, pero ven aquí conmigo, Pili, vinde, Manel. porque, Manel, creo que este outfit merece que se che besa de corpo enteiro, sí ou non? Aí no público. Sí, non? Claro que sí, por favor, pasen e besan. Manuel, dá un pase aí, Manuel. Madre mía. ¿Quién es ese hombre que me mira y me desnuda? Manel, digoche unha cousa, desa guisa ti veches que causar sensación en Catoira. Terrible. Arrasaches. Sobre todo porque empezou cun polo nos ombros, esa cousa. Aí sí que era onde chamaba a atención. Así pasaba desapercibido. Hombre, claro. Normal. Pili, vemos a Ay, aventura por de Dios, Manel. todo deseando. A ver, mal non che foi, Manel? No, ao final a cousa empezou moi mal, pero rematamos bien. Moi ben, ademais, fixeche amigos. Sí, hombre. Tamén me apedrearon antes de sentarme vestido Bueno, como ele, pues sí, xa. Home, é que pensaste que ibas a Sanxenxo. Claro, no, eu a mí dixeches que iba a unha festa. Están me dicindo as compañeras por aquí que vas un pouco de vikingo sexy, Manel. Non sei. Sí, dígelo que sí. Xulguen vostedes. Unha cousa, Pili, eu agora a verdade é que teño o corazón partido porque non sei se me gustou máis a tua aventura no Resurrection Fest Bueno. ou a de Manel en Catoira. Eu penso que a de Manel. É que moi... Bueno, estuvo mal, Bueno, pero Pili aí no Resu... Pero tírate conta que a min ao resto non se me podía mandar. Porque eso de menear a melena, non podía. Está Ben, complicado. ben. Puri, ti que opinas? Con quen te quedas? Con Pili no Resu ou con Manel de Vikingo? Yo adoro a Pili y... Pero que le pasa a esa señora? Está superado. No llores, por favor. ¿Qué me estaba pensando? No Vikingo Sexy, estaba pensando en aqueles dibuixos animados que había de Vikingo. Puri estaba botando a voar a súa imaginación. Por aquí vos, rapaces, É que a mí o de Pili no Resu foi, para mí eso foi icónico. Pero por que temos que escoller? Cando temos a estas dúas figuras aquí. Tens toda a Un razón. aplauso para ambas. Bravo. Toda a razón. Toda a razón. Bueno. Como vai vir o xurado de Xuntos? Non mo podo creer. En un espello da habitación flotaba unha mociña en camisón. En vez de preocuparse de xogar, dáballe somente por soñar. Ese neno nas nubes era eu. Pensaba con toda a razón que hai dos clases de xente nada máis, os artistas e todos os demais. Xuntos quero ser artista, os xuntos o protagonista.
hermoso. Os tontos, sé lo máis fermoso. Firma talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Por favor, compréndeme, quiero ser artista. Esa primeira semifinal, como está de xurado? Hola, boa tarde. Moi boa. Xa desembarcastes no barco de xuntos. Ai, Dios mío, cada día é unha sorpresa. Que tal a Encántanos, travesía, eh? capitana Ai, de Pili? maravilla, porque íbamos ir polo Milladoiro, pero non nos deixou. Porque además estamos en festas aquí no Milladoiro, me entendes? Vento a favor, Sí, entendo, sí, sí, ¿no? sí. Todo a toda vela. Despois, Moi se queres, ben. ao rematar o programa, le vamos a dar unha volta. Ai, que ben, Hasta sí. Rubén pescou unha marajota. Ai, unha faneca, pesquei. Maravilla. Bueno, xa temos o noso xurado preparado e como nos días decisivos temos estas bolas, porque, como sempre, para que non haxa ningunha dúbida sobre ventaxas ou favoritismos nas finais, imos a sortear a orde coa que concursarán pois esos aspirantes que están agora mismo mirándome con cariña de ai, que nervios, aí no backstage, porque claro, psicolóxicamente non é o mesmo pois ser os primeiros ou os últimos, non? Os que lles toque concursar. Eso decidirá o como nos sucede nos días decisivos aquí no noso concurso o azar. Os nomes de todos os concursantes están agochados nesas 6 bolas laranxas. E como sempre, nos días claves, quen abrirá estas bolas? Bueno, pois non vai a ser o xurado, senón que lle imos a pedir a unha man inocente que sexa... Eu, porfa. Eu. A ver, pero eu... As bolas, eu. Inocente. Joselito, pero eu iba a pedirlle a José Costas, que é o artista que está aquí, que faga os José Costas, honores. hoxe non pode. Non pode. Pero unha cousiña, Pili, como presidenta, a ver que Levan tocando facemos. as narices todo o programa, deixalle, por favor, deixa. Autorizas a Joselito que se Deixalle, esa man sí, porque inocente? me parece moi inocente. O pai non, pero el... Bueno, pois Joselito, eres a man inocente, que... Sí, pero eu teño que dicirte unha cousa. Pero Joselito, ten que ser agora. Sí. Bueno, a ver, imos a publicidade porque Joselito ten que ir ao baño. Están vendo esa urna que contén esas bolas que agochan os nomes dos concursantes que hoxe se van a xogar o pase a final, a gran final da cuarta tempada que viviremos o 8 de setembro. Imos a sortear a orde pola que terán que actuar. Para eso pedimos a axuda dunha man inocente. Finalmente pois presentáronse Renato e Joselito e serás ti, non, Joselito, Sí, o eu. encargado de ir sacando esas bolas. Así que concursantes moi atentos porque imos a sortear a orde da semifinal. Veña, imos coa primeira. Primeira, sí. Uf, que tensión. Non a lías, Joselito. No. Un momento importante. Vale, sí, a ver. Barcelona, Real Madrid. Sergio. Era unha broma. Moi ben. Sergio será o noso primeiro concursante, un home sensible que nos contou aquí a súa historia de superación, como a música o axudou a superar tantas situacións difíciles sempre que veu aquí, coas súas cancións propias. Seguro que hoxe nos obseacará con outra nesta semifinal. Sergio será o noso primeiro concursante en actuar. Imos, Joselito, coa seguinte Segunda, bola. Estalo facendo moi ben, Joselito. Moitas grazas, Rocío, sí. Buf, Betsy. Betsy! Bueno. Betsy será a nosa seguinte concursante, unha muller, bueno, a súa especialidade é o lírico, pero ela toca todos os paus, unha muller cunha voz asombrosa que nos deixou abraiados, pois fai un fin de semana. Así que veremos hoxe o que nos ten preparado. Betsy actuará en segundo lugar. Imos co 3. Co concursante número 3, Joselito. Moi ben, Renato, está rapaz, moi ben, A ver. Ari. Bueno, Ari,
Lamentablemente non a temos aquí cos demais concursantes porque hoxe la mesma va de la escoitar agora nos contaba que non puido vir hoxe aquí a final, pero queremos que Ari esté presente de algún xeito con este vídeo. Ari. Hola chuntos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Lamento mucho no poder estar ahí. Yo sinceramente me siento muy mal vocalmente. He estado con una gripe muy fuerte y me ha pegado mucho en la garganta, pero bueno, les deseo muchísima suerte a mis compañeros, a todos por allá, un abrazo grande y bueno, nos vemos pronto y mil disculpas. Muchas gracias, chao. Ai, Ari, que magua que non poda acompañarnos. Bueno, o seu nome aquí estaba nesta urna. Aquí. Joselito, imos co seguinte concursante, non? Sí, vamos allá. Veña, Joselito. Aquí está. Renato, Vamos, Joselito Cecilia. está facendo, vamos. Muy ben. Está... Ben aí, seguinte. A ver. Como está Joselito? A ver. A ver quen é o noso seguinte concursante. Lil Mike. Lil Mike, este rapaz de Coruña, un talentazo, 17 anos. Bueno, emocionounos moitísimo cando estivo aquí, o seu paso por esta cuarta tempada, a súa historia tamén de superación persoal, a música como vehículo para superarse a un mesmo. Madre mía, que plantel temos hoxe de concursantes. Lil Mike xa está aquí no noso plató. Imos co Joselito, que nos quedan todavía. Quedan dúas. Que nervios. Veña, Joselito. Vamos. A nosa man inocente está moi ben, Non lle temblo o pulso. Daniela. Bueno. A nosa fermosa bailarina que leva aí a danza no sangue, leva bailando dende os 4 anos. E bueno, ven con toda a forza hoxe a semifinal. Veña, quédanos unha bola, está claro xa quen vai ser o noso último concursante, pero para que vexades que non hai trampa ni cartón. Bueno. Claro que sí, Joselito, moi ben. Gústame isto que estendes todos pendentes de min, Xa sabemos, Joselito. A ver. Se todo está ben. Arrancadeira. Moi ben, arrancadeira. Estos rapaces da Pobra do Caramiñal que a nosa Pili seleccionou na rúa nun deses castings que fixo Pili Pampín durante esta cuarta tempada. Aquí tendes a Antón, que é o representante do grupo e que aquí está no plató. Pois nada, Renato, Joselito, moi ben, teño que dicirvos que moi ben, Gracias. Joselito, Pili, ti veches bollos Moi ben, collendos. portáronse moi ben, a verdad. Moi ben. Sí, moi ben, Moi ben, Joselito. rapaces, pois nada, xa vos podedes sentar. Vale, vamos por ali. Venha, vamos. Bueno, rapaces, xa temos aquí os nosos finalistas. Pois xa estamos desexando escoitalo preparado no plató de xuntos. Sergio. Tan bloqueado, tan valiente, algo callado o imprudente, un tanto hecho mierda, un tal rock and roll, estrafalario con corazón, observando, pensando por pensar, rezando por no romperme, volver a empezar, aprendiendo a caminar sobre las mismas heridas que deja cada parte de mi mente en el camino, respirar, volver a empezar. Tan elegante, tan hecho un desastre, algo horrendo, bastante sexy. Gracias. Sergio, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Por ahora bien. Bueno, Sergio, que acaba de facer aí a
A súa primeira actuación, agora veremos que lle pareceu o xurado. Eu, como sempre, teñoche que preguntar o primeiro que facemos coas caixiñas que están tamén presentes hoxe na semifinal. Collemos caixa moi ben. Xa sabedes que nesas caixas temos aí puntos positivos, negativos, pode haber tamén un pase directo a final. Veremos que hai por aí. Vente comigo, Sergio. Pili, que vos pareceu? Hola, Sergio, boa tarde. Moi buenas tardes. Volvéchelos a traer unha creación propia? Sí. Era túa? Sí. Sinceramente, Sergio, para ser unha semifinal, faltoume algo. Sí. Faltoume vida, faltoume interpretación. Non sei, víete perdido hoxe, non sei por qué. Sí, porque... Que che pasou? Debí tener puesta la cejilla mal, que estaba desconcentrado, que estaba tocando la primera cuerda y era como que no me cuajaba. De que empezaches ca guitarra desafinada. Sí, un poco. Sí, ¿verdad? Al tener la cejilla así, pues como que se me apagaban las primeras cuerdas. Ya. Vinte, a verdade é que te vi un pouco desubicado cantando o tema, non estabas centrado. E iso restoume puntos. Telo que entender que estamos nunha semifinal e temos que ser un pelín máis exixentes, vale? Pero bueno, estuvo ben. Bueno, a pesar de do que di Pili de que hai que ser exixentes porque ao final estamos nun momento crítico, non? E hai moitísimo nivel, eu teño que decir que sí que é certo que o primeiro que notei e que me chirriaba un pouco era a da desafinación da guitarra, pero se vou máis alá, a min gustame moitísimo as túas composicións. Eu dixencho no seu día que me encantaría velas esos temas que ti compós cunha banda inteira porque as letras son increíbles. Sí que hoxe un pouquiño máis vacío e ademais ti non estabas cómodo e notabasche moito, pero noraboa polas composicións que faz porque a min gustame moitísimo. Eso é verdade. Moi de acordo con que digan as compañeiras, creo que a guitarra foi o que desconcertoute durante toda a actuación, pero destacar a túa voz que é moi peculiar por compartir esas letras, as túas vivencias con todos nós. Moitas gracias, Sergio. Bueno, como sempre, creo que viñeches moi ben acompañado. Sí, con mi parella. Coa túa parella que víamos aí con Rocío Padín, así que te parece se te vas a reunir con ela e a ver elas como viron a actuación, pareceche? Perfecto. Moi ben, pois un aplauso para Sergio. Unha seria candidata a gañar o noso concurso que xa está, xa viron con cara de concentración aquí no plató de Xuntos. Un aplauso moi forte para Betsy. Betsy, impresionante. É que eu non teño palabras. Bueno, aquí Joselito, Renato están... Que hasta o pelo. Quedaron calvos de emoción. Madre mía. Normal. Betsy, eres impresionante. Agora o xurado che dirá que lle pareceu a túa actuación. Teño che que preguntar que facemos coas caixiñas. Se collemos unha hoxe día da
da semifinal ou pasamos? No, hoy voy a pasar. Que la vez pasada la pasé muy mal con la cara. Que ese momento, claro, pode levarnos ao ceo, facernos sufrir un pouquiño. Bueno, pois Betsy non colle caixa, prefire escoitarvos a vos. Pili. Hola, Betsy, encantada. Eu non che coñecía. Chegaches á semifinal a semana pasada que eu non estaba. Un placer conocerte e un placer escoitarte. A verdad, parabéns. Facía moito tempo que un concursante non me puña a pel de pita. Parece mentira que un corpo tan menudiño, tan ben feito, as cousas hai que decilas, que teña ese portento de voz. Parabéns. Gracias, Moitos muchas parabéns. gracias. Ai, sigo emocionada, en serio, teño unhas ganas de chorar, pero de chorar do que me emocionaches, non de por nada malo, senón porque escoitarte é un verdadeiro regalo, de verdade que sí. Teño, igual que Pili, durante a dende que daches a primeira nota ata a última, pel de pita todo o tempo, como a Pili, de verdade. Que maravilla, noraboa. De verdad, muchas gracias. Ademais, Rubén, que viña super nerviosa, Eres cubana, Chama atención. Cubana. Cubana, pero creo que estás moi a gustiño aquí. Sí, sí. Decías outra vez que estabas moi tratada. Mira, decías no vídeo que cando faltan as palabras, a música fala. Eu creo que ti falaches no linguaxe que hai que falar, da verdade e do arte, porque tes moitísimo arte. Eu creo que quedo calado e ti canta, que eu estou contento de escoitarte. Felicidades. Gracias, muchas gracias. A verdade é unha pasada escoitarte, terte aquí no escenario. Claro, que eu vos dicía, a mí sorpréndeme, Rubén, como alguén con este talentazo pode estar tan nervioso. Porque ela dicía, chamei a moitas portas e non me abriron ninguna. Nos estamos encantadísimos, pero así, coas dúas manchas abrimos as portas. Estamos no, pero diste que está nerviosa no directo, cando canta non se lle nota nada, non transmite para nada ese nerviosismo, o sea... Sí, ten un talento brutal, creo que está agardando a túa familia, que estivo aí pendente sempre da túa actuación, así que nada, unha aperta moi forte, un aplauso e sorte. Placer volver a ter aquí neste escenario de Xuntos Verán a Lil Mike. Yo, va pa' ti, mamá, yo, dice, yo. Listen to this. Yo, dice, no, te debo tanto, no puedo aceptar que algún día tú tiras. Daría lo que fuera por volver hacia atrás. Quien pudiera revivir esos momentos, ojalá. La vida solo es una, yo te quiero, mamá. Si te veo llorar, yo me siento culpable. Me duele el corazón si discutes con papá. El lazo familiar es algo fundamental. Y si se rompe ese vínculo, ya no hay nada que hablar. Las personas son efímeras, se marchan con el tiempo. Te prometo que no vas a marchar sin que lleguen lejos. Gracias por cuidarme, te lo debo. No me queda nada, si pudiera te daría el mundo entero, pero no puedo porque no me queda nada. Solo un par de temas y mi bamba reventada. La puerta de mi cuarto ya está rota. Estoy cansado de cagarla porque es una tras otra. No me merezco todo lo que me otorgaste. Si hablamos de mi personalidad, soy un desastre. Me revienta verte llegar del curro con el desgaste, con los ojitos llenitos de agua sin hablar con nadie. Te debo tanto, te debo tanto, te debo tanto, te debo tanto. Cuántas veces me dijiste no te fías de la gente, y por no hacerte caso complicado mi presente. Te debo tanto, te debo tanto, te debo tanto, te debo tanto. Que pasada, Lil Mike, como estás? Benvido de novo. Bien. Que tal? Con moitas emocións a flor de piel. Non me extraña, despois deste pedazo tema que acabamos de escoitar. Agora lle dicides, Pili, Tania, Rubén, que opinades? Pero Lil, primeiro, teño que preguntarche que facemos coa caixiña. Collemos caixa? Veña, pois imos coller unha caixa. Madre mía, deixou o corpo esta canción de Lil, Pili. Buah, madre mía. Entendo que composición propia outra vez, non? Buah, que lle querías transmitir a túa nai Lin con este tema? Bueno, a ver, básicamente... Sí, claro. Bueno, a ver, básicamente quería transmitirlle que a pesar de que pasara malos momentos con ela a nivel emocional, tipo, porque, a ver,
reconozco personalmente que hai momentos na vida nos que un está máis vulnerable e tristemente podemos acabar pagando con personas que realmente nos queren e nos cuidaron toda a vida, sabes? E creo que eso é algo moi malo, polo que hai moitas familias no mundo que se destructuran por culpa deso. Creo que é algo moi importante que debería cambiar, porque as nais son algo moi importante e nai só hai unha. Bravo! Unha cousa, propoño, a túa nai estaba me dicindo que estaba, lóxicamente, moi emocionada escoitando aí no backstage. Que che parece se lle dicimos que entre e lle dis esto en persoa? Vale, Sí? vale. Que pase, por favor, a nai de Lil Mike. Buah, vinde por aquí conmigo. ¿Cómo te chamas, corazón? Merchi. Merchi. Buah. Merchi está, pues se dicía, eu teño o corazón encollido despois de escoitar o teu fillo. Ti como estás? Bueno, pues imagínate, en la casa, a boiña como estará hoy, chedes. Todos. Merche, douche moita tabarra, Lin. Quen? Lin, douche moita tabarra. Pero a tabarra como? A tabarra, quero decir, Traste. complicado, traste, rebelde. Bueno, no, que pasa que é moi sentimental, é moi... Pero é un solo, xa ten aí unha personalidade tremenda, é adorable. Este neno enseñoume moitísimas cousas, desde que chegou ás nosas vidas, a familia, seu pai, a mí, aos avós, a todos. En xeral, a todo o mundo. Que bonito. É un sol. Solo lle deseo que o mellor. Sea un o mellor. Eu quero dicir... adulto fuerte. Oh. Ahora está nada, bueno, que pasamos todos, todo eso, hai moitas cousiñas, moitos conflitos, moito aí interiores e tal, pero que sea fuerte, para superar, porque o ser moi noble, pues conleva moitos paus e sufrimento, pero nada, que vai ser orgullosísima, vale, de como era a súa forma de ser, e que teña que no escenario se transforme, que colla ese coraje que lle dá esta cousa, a música pa el, faille, o sea, falle desafogar, o sea, el... Bueno, ademais amosa, non, Rubén, esa sensibilidade que ten, que nos namora cada vez que ven aquí, non? Extraordinario, o sea, é algo que ten aí, que, bueno, que vos lle dades a oportunidade de mostrar. Merchi, Rocío, Lili é un máquina, pero eu creo que é un máquina pola educación que ti lle estás a dar, porque é o que di e polo que ti lle estás a ensinar. O sea que o traballo del é traballo dos dous. Sodes un equipo. Felicidades, super ben. De toda a familia, de seu pai, de todos. Claro que sí. Dos avós, de todos. Pues un orgullo enorme, non me extraña, que bo equipo, verdade? Que sensibilidade ten, que carisma. Oxalá isto se sasó o principio dunha carreira chea de éxitos, Bueno, quen sabe? efectivamente. Que luche, que é o importante. Pois un placer ter vos os dous aquí no plató, claro, por suposto. Aguantas un segundo, que me necesito expresarme. Claro, A ver, Lili. esto non é por ser repetitivo, ni moito menos, pero aparte de ir para a miña nai, pois a última vez que vi o programa veo unha chica moi encantadora comigo, que é a miña mellor amiga, e creo que a veces pensamos que realmente a xente adulta só pode ter amigos que son da súa edad, pero a verdad que para ter corazón todos valemos, teñamos a edad que teñamos, eu creo. Pois a tua amiga estaba aí escoitando esa mensaxe. Eres genial, Lil Mike. Moita sorte hoxe na semifinal. Muai, Merchi, un placer coñecerte. Marcha de aí o backstage cun aplauso, por favor. Pois veremos que sucede hoxe. La estás preparadísima no noso plató. Un aplauso para Daniela.
impresionante, Daniela, que estilazo, que de todo. Benvida, como estás? Ben. Bueno, que facemos coas caixiñas antes de que o xurado nos diga a valoración da actuación? Collemos caixa ou non? Sí, collo unha. Colles unha, veña, pois vai Daniela por unha caixiña. Lembro que están aí presentes tamén os na semifinal con puntos positivos, negativos ou quizáis un pase directo a final. Vente por aquí, corazón, que se che besa ben. Pili, que che pareceu? Hola, Daniela. Hola. Como estás? Xa máis tranquila? Sí. Mira, hoxe viñeches estou mirando con zapatillas de punta. Sí, sí. Eso? Bueno. Arriesgaches? Sí. Esta vez arriesguei. Arriesgaches? Sí. Moi ben, porque non resbalaches? No, porque esta vez traxe resina. Ah. Que é para non resbalar. Estupendo. Eses son os segredos que tendes vos, que eu non o sei, porque non fago, vale? Pero quero decirche que estuvo magistral a túa actuación, moi elegante, moi bonita. Penso que moitísimo mellor que a última vez, polo menos creo que se notan moitísimo máis os ensaios encima. Sí. E pola miña parte, darche moitos parabéns, Daniela. Moitas grazas. Unha profesional, que ven preparada, ca súa resina tamén, sabías todo o que tiñes que traer, a verdade é que é unha maravilla verte bailar, de verdade. Eres super elegante, como que estás aí flotando polo plató, é unha maravilla, de verdade que sí. Eu auguroche un futuro moi prometedor. Noraboa pola túa actuación. Grazas. Daniela, por si algún día che pasa e non tes a resina, sabes o que eu utilizaba a veces cando bailaba? Laca do pelo ou unha bebida refrescante a untas aí nos pés e o pé queda chei tradicional, pa tradicional tamén os pés tamén esvaran un pouco. Onde dixo que puxo laca? Nos pés. Nos pés, para non esvarar no chan. Perdón, entendí outra cousa. Logo, parecesme super elegante e recordar sempre a disciplina que require destes tipos de bailaríns como este. Tamén a túa mestra que estaba aí, que sempre ven con vos, os ten sempre a puntiño para cando saídes aquí, saídes sempre coas mellores condicións. Nada que dicir, es un cisne. Total, un cisne precioso. Felicidades. Grazas. Pois nada, con esta valoración maravillosa do xurado, corremos aí ao backstage. Moita sorte, corazón, na semifinal. Un aplauso forte para Daniela. Preparadísimos estamos e desexando velos hasta no noso escenario Arrancadeira. Bravísimos Arrancadeira, que gustazo vervos aquí outra vez, guapísimas estades, e guapísimo Antón Bello al lado de Antón, nomeado non por todas vos como portavoz oficioso. Que tal, Antón? Moi ben. Antón, o que Pili bautizou, como dixeches, compañeira, o home entre todas as mulleres. Bendito era él entre todas as mulleres. Efectivamente. Bueno, pois agora escoitamos a Pili, Tania e Rubén a ver que lles pareceu a vosa actuación.
Pero, Antón, pregunto vos, que facemos coa caixiña? Collemos ou non? Eu penso que sí. Veña, e pois nada, vas ti, Antón, a por ela? Veña. Vai, Antón, a pola caixa. Agardamos que hoxe, por favor, non queremos disgustos, todo moi positivo, nesas caixas. Renato e Joselito dan a bendición, todo ben? Bueno, a ver, xurado, vou vos pedir que vos dedes a voltiña, así vemos ben o xurado. A ver, Pili, que che pareceu? A mí encantoume. Alégrome moitísimo que sobrevivas aí no medio de todas elas. Guai, campeón, aí forte. Ben, eu noteivos unha melloría maravillosa desde a última vez. Estades todas máis compenetradas, quizás sean as horas de ensayo tamén, que lle dedicades un pelín máis de tempo, pero gustoume moito, a verdade. Pois moitas gracias. De nada, guapo. A mí encantoume, como outra vez, a verdade. É unha maravilla escoitarvos, é unha maravilla vervos, ver como disfrutades facendo o que facedes, levando a nosa tradición aí dende ben pequerrechos. Noraboa porque estades xenais. Os guapos que están todos e todas están preciosos, cos sapos, as faldas do traxe de gala tradicional de sempre. Dicíades no vídeo que queredes levar o tradicional o máis alto. Eu creo que estades facendo un traballo excepcional. Continuades coas cantigas de sempre, a esas recollidas que facían esas mulleres tan traballadoras que iban aí buscando as cancións. Vos facedes que todo iso vaya moito máis anos adiante. Moitísimas felicidades, rapaces. Moitas gracias. E unha cousa, se pasamos á final, que dixates que si viñamos vestidos moi modernos. Se pasamos á final, vimos vestidos enteiros. Perfecto. Hoxe vimos a mitad, pero se pasamos á final, vimos enteiros. Completiños, entonces. Eles van dando pinceladas, non van a entregar todo o primeiro día, sabes? Normal. Inda, si vindes guapísimos, Antón, quedastes contentos coa actuación? Tiñades ganas de repetir aquí no plató? Sí. Que vos dixeron na Pobra cando volvestes a outra vez? Que o fixamos moi ben. Que cando volvéramos que avisáramos para que nos volveren a ver. Ai, moi ben. Pois nada, entón mandamos uns biquiños a Pobra, ou que? Pola calle, na proba. Non. Aínda. Todo ao seu tempo. Sí, todo se andará. Pois nada, a ver se temos boas novas aquí nesa caixa cando abramos. Corremos, os parece aí o backstage. Moita sorte na semifinal, rapaces. Arrancadeira. Estamos chegando ao final, a ese momento do veredicto. Xa temos aquí a falta de que chegue Antón, os nosos concursantes preparados, a Sergio, a Betsy, a Lil Mike, a Daniela, hasta aquí Antón. E mentres temos o noso xurado que non para aí de remeser papéis, de repasar notas, porque lembro que hoxe dos concursantes, 2 de 5, pasarán a gran final do día 8 de setembro, final na que están xa 4 concursantes, os que lles tocou nesas caixas que hoxe todos menos Betsy levan na man, lles tocou un pase directo, así que eles están directamente na final. Quen acompañará a eses 4 concursantes? Que 3 hoxe teredes que dicir adiós o voso paso por xuntos quero ser artista? Pois como digo sempre, non quero estar no pelexo Pili do xurado nun día como hoxe. Eles non me fan caso, están aí, pois claro que... Perdón. Non, que entendo que estamos en momentos, Pili, que tendes dúbidas. Sí, aparte de que temos dúbidas, é que é unha semifinal. Temos que pasar só a 2 para a final. Claro, doinos porque os 5 son maravillosos, xa lles temos moitísimo cariño xa por vir ao programa, sodes xa familia de xuntos, sempre é unha mágoa que marchedes 3, pero non pensades que por marchar 3 que sodes malos. Eso en na vida pensei de semejante cousa, solamente porque dos 5 só poden pasar 2 á final. Vamos, intentaremos ser os máis xustos posibles e intentar que eses 2 sean merecedores de que pasen á final, vale? Pero sempre con esa sonrisa, vale? Sempre. Eso sempre, moito ánimo, rapaces, que sodes todos boísimos, senón non estaríades hoxe aquí na semifinal, pero bueno, como ben di Pili, pois hai que escoller. Así que comezamos, non? Comezamos con Sergio. Bueno, Sergio, eu xa cho dixen antes na valoración,
fan absoluta das túas composicións, o Gallá algún día as poides conditar con banda completa, pero hoxe teño que ter en conta esos pequenos desaxustes, máis que nada para ser tamén xusta cos demais concursantes e co nivel que hai, vale? Pero de verdade que o Gallá algún día eu estar nun concerto teu e seguir escoitando as túas propias composicións porque me gustan moito. Eu esta tarde vou che dar un 6. Un 6, Rubén. Sergio, a verdade é que a guitarra esta tarde xogou unha mala pasada, pero hai días así, non pasa absolutamente nada. Creo que tes unha voz moi peculiar. Dicías que a guitarra faiche libre e creo que vai te facer libre moitísimo tempo e quero que esta actuación, pase o que pase, se dediques igual, como dicías, aos teus pais, a túa moza, aos fillos da túa moza e toda esa xente porque merece sempre toda a pena. 6 puntazos que tes, vale? 6 puntos para Sergio. Pili. Sergio, un concurso de televisión non pode mermar a túa carreira, as túas ilusións por lá do mundo. Teño que recoñecer que eres un compositor como a copa dun pino. Hoxe tuveches moi mala suerte, pero como decía Tania, oxalá poder ver un concerto teu cos teus propios temas. Eu esta tarde, para ser honesta e sincera co resto de concursantes, teño que dar un 6. Un 6, 18 puntiños para Sergio. Bueno, como estás ti? Sí, o sea, eu estou a favor de hecho, me autocritico por el tema de que yo mismo al estar tocando pues me estaba dando cuenta de los errores. Bueno, pero viñeches aquí, o dicías outra vez, a pasalo ben, a vivir a experiencia, e ademais ten caixa na man. Quen sabe se nos dais unha sorpresaza. A ver que agocha aí a caixiña, non? Miramos a ver. Vale. Que me gustan a mí este momento das caixas. E que igual temos aquí un pase directo ao final. Quen sabe? A ver. Un 0. Bueno, quedámonos como estábamos. 18 puntos para Sergio. Así comezamos a nosa valoración. Imos con Betsy. Tania. Madre mía, Betsy. Eu non sei de onde saíches ti, pero ti eres de outro mundo, Eres de outro mundo, de verdade. Que maneira de emocionarme, que maneira de transformarte no plató, no escenario, porque estabas super nerviosa. Bueno, vese que estás aínda super nerviosa. Podes estar moi tranquila e moi orgullosa. E mira, tuve un problema, que me emocionei tanto, que iba a dar unha nota e mira, rompeuse hasta a nota. Hasta a nota se me rompeu do que me emocionei esta tarde. Noraboa. Estás, Tania, estás toda forte, Rubén. Betsy, mira, a semana pasada... Non será o teu des que che falta a ti? Ai, pode ser. Eu que sei, non sei. A semana pasada, na túa selección, Pili non estaba. Antes diso que estaba encantadísima. Convencer a Pili é difícil. Xa que o diga é porque es boa de verdade. Logo, cando estabas a cantar, xa o dicen tamén a semana pasada, é un aprendizaxe absoluto. Os teus ollos notábase hasta onde estabas a enviar a voz, era todo unha maravilla. Eu espero que con estes puntos estés na final, por favor. 10 puntos, Pili. Sí, Betsy, espectacular a túa actuación, a túa voz. Eu non podo menos que esta tarde darche outro 10, por suposto. 10 puntos, 30 puntos. Non te encaixa. Eu creo, compañeiros, que estamos xa ante, podemos dicir virtualmente, unha das primeiras finalistas, non Pili Pampín, de hoxe, non sei. De momento temos 30 puntos. A ver que pasa coas 3 valoracións. Pero pinta que Betsy seguro, 18 puntos Sergio, e que a cousa vai a estar entre volos 3 para ver quen acompaña de momento a Betsy nesos 30 puntazos. Esta cousa o listón moi alto. Imos con Lil Mike. Tania, puntuación. Bueno, antes de nada, noraboa por a túa interpretación, noraboa por lo ben que o fixeches, por esa composición tan sentimental, tan dende dentro. Eu esta tarde vou cha dar unha nota que espero que dentro de un tempo sexa moitísimo máis, pero por agora vai a ser esta nota para que sigas medrando, te sigas formando e sigas mellorando, vale? Esta tarde un 7, noraboa. 7 puntos, Rubén. Lil, é tan difícil o estilo que fais, sempre encima compoñendo ti os temas, que creo que é un puntísimo a favor, pero eu con que me quero quedar é
coa pedazo educación, porque creo que as palabras que soltas nas túas cancións veñen desa educación portentosa que tes. 7 puntiños. 7 puntos, Pili. Lai, un consello. Hai que ser sempre positivos, nunca negativos. Como che dixo túa nai, hai que ser fortes nesta vida. Vas a pasar momentos malos, como todo o mundo, pero deses momentos malos tamén se aprende, das amistades tamén se aprende a querer a unhas e a outras non, pero sempre moi positivo, Lin. A puntuación de hoxe que non che merme tampouco para nada, porque fixéchelo maravillosamente ben. Sigue compoñendo así, porque eres unha auténtica maravilla escribindo. Eu esta tarde vou che dar un 7, pareceche ben? 7 puntazos de Pili, 21 puntos para Lil Mike. Nora Boa, axúdoche outra vez ca Caixa, moi ben, pero se estás nervioso tamén, pois a ver, vente para aquí, para que, a ver. Abro eu, sí? Qué responsabilidade, Só queremos cousas boas, o sea, aquí, Ai, Lil, sabiches ti, non? Ai, que pouco me gusta a min esto, que non podo ni sacar o número, a ver. -1. Bueno, tampouco é tanto, menos 20 mal. puntiños, doucha caixiña, Lil. Bueno, 20 puntos, lembro que agora mesmo temos 30 puntos de Betsy, non? Sergio, 18, Lil Mike 20, o sea que ahora mesmo Lil Mike sería o segundo finalista, pero temos que escoitar a puntuación de Daniela. Tania. Daniela, de verdade que foi un placer volver a verte como, como boas por este escenario. Eu esta tarde vouche a dar un 7, noraboa. 7. Para esta cisne guapa, con esas puntas que trouxo hoxe, tes 8 puntiños. 8 puntazos. Daniela, sigue con esa elegancia, que eres preciosa, aparte de bailar estupendamente ben. Vas a ser unha campeona olímpica, digo eu, porque eres maravillosa. Un 8 esta tarde para ti. Daniela. 8 puntos. 23 puntos. Vamos a abrir a caixiña, Daniela. Ai, bueno, pois... ¿Qué temos aí? ¡Máis 5! ¡Máis 5! 28 puntos, esta sorte das caixas que me encanta. Agora mesmo, compañeiros, temos a Betsy e a Daniela na final, pero ollo que aquí igual temos hasta un pase directo. Antón, Tania. Antón, noraboa tamén pola vosa actuación, estivestedes fantásticos, seguide así, o gallamos poidamos ver co uniforme inteiro. Esta tarde vamos a dar un 9. Gracias. 9 puntos. Rubén. Arrancadeira, a mí que gústame os retos, se ti dis que se para final vides co traxe completo, fíxate que non me vale. Quero máis, quero iso e a ver con que me podedes sorprender. Mira, 10 puntos. 10 puntos, Antón, Pili. Antón, a mí gustaríame volver a verte, chico, a ver que pasa. A ver que terá esa caixa, non digo nada. É un 9 pola miña parte. Moitos gracias. 9 puntos. 28 puntos do xurado. Imos abrir esa caixa, Antón. Neste momento temos un empate entre a Daniela e a Arrancadeira. Pero... Un máis un. Arrancadeira final! Arrancadeira, Betsy, os dous semifinalistas. Vémonos o 8 de setembro. Os demais, grazas por vir. Ata domingo que ven, a vida mellor xuntos. Guai! Hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida, que hay que darle gracias como. Oye, señores, ¿qué? A la vida, Se canta. a la vida. A ver cómo dice, mira. Oye, abre tus ojos, mira de arriba, disfruta la